Bo día a todas e todos. Se estades aquí é, sen dúbida, porque levades dentro a vontade firme de facer deste mundo un lugar mellor, ou porque compartides camiño con quen dedica tempo, esforzo e ilusión a mellorar a vida das demais persoas. Por iso, sede benvidas. Ogallá que este sexa un momento de verdadeira celebración do movimento asociativo e comunitario, un motivo de orgullo polo traballo colectivo e unha auténtica festa da solidaridade. Botamos en falta a que hoxe non pode acompañarnos, mais está presente en cada unha de vos, as persoas que asumen decisións estratégicas, quen sostedes e impulsades as entidades desde as xuntas directivas, as técnicas e os técnicos que profesionalizan a acción social e fortalecen cada intervención, as familias, as persoas usuarias, as socias ou socios, o voluntariado, en definitiva, todas as mans que fan posible esta rede de compromiso. Xulgar, valorar, decidir, nunca é doado. Supón un exercicio profundo de conciencia e responsabilidade acompañado inevitablemente dun certo temor a errar. Quen somos nós para avaliar trayectorias? Como medir o esforzo silencioso, o risco asumido, o compromiso constante ou mesmo toda unha vida entregada ao servicio dos demais? Seremos quen de estar á altura desta responsabilidade. No proceso de deliberación tivemos en conta o camiño xa percorrido e tamén o que queda por andar. Valoramos os resultados, sí, pero sobre todo os valores, a vocación de servizo, a perseverancia, a capacidade de tecer alianzas e construir comunidade. Máis alá da forma, puxemos o foco no fondo, máis alá da visibilidade, na ética, máis alá dos logros concretos, na humanidade que os sostén. Nun tempo no que ás veces semella impoñerse o eu, seguimos atopando exemplos inspiradores de quen escolle o nós, sen reparar en raza, lingua, idade ou condición. Este é o espírito que queremos recoñecer e poner en valor. Sabemos que non hai premios para todas as persoas e entidades que o merecen, e iso é probablemente o máis difícil. Por iso, que non se sube ao escenario faino en representación dun colectivo moito máis amplio. Cada recoñecemento simboliza o traballo constante e moitas veces silencioso de moitas mans e moitos corazóns. Ogallá cada unha e cada un de vos se sinta tamén parte deste agradecimiento porque outro día será a vosa entidade a que reciba este aplauso. Entre as persoas galardonadas atopámonos historias diversas e trayectorias únicas, mais todas comparten un mesmo fío conductor, a convicción de que é posible construir un mundo máis xusto, máis humano, máis xeneroso e menos desigual. Un mundo onde cada persoa poida atopar o que precisa para vivir con dignidade e esperanza. Pedimos disculpas de antemán por as posibles ausencias ou desacertos, porque escoller entre tantas entidades e persoas valiosas é unha tarefa case imposible. Como se lle atribúe a Santo Agostinho, errar é humano. Rematamos cun desexo sincero de que as persoas recoñecidas continúen o seu labor con forza renovada e que o resto de nós asumamos o reto de achegarnos cada día un pouco máis ao seu exemplo. Grazas por estar, por ser, por facer e tamén por querer. Tedes todo o noso máis profundo e sincero respecto. Gracias.